Por favor, entra. Oh, vaya! Benvido ao noso primeiro bebé, Hulk. Por favor, cuida do meu bebé. Olá. Benvido ao noso segundo bebé, Iron Baby. Bos días. Benvido ao noso terceiro bebé, Batman Baby. Hola, ups. Benvido á nosa cuarta bebé, Spider-Girl. Benvido á nosa quinta bebé, Supergirl. Contemos a todos os nosos bebés. Bebé vermello, amarelo, verde, laranxa e azul. Nenos, teño que preparar a sala para a hora da sesta. Por favor, quedádevos nos vosos asentos. Vaya, rapaces, esta é a sala de Superman. Guai, encántame esta sala. Xoguemos aquí por agora. Espera. Onde está o bebé azul? Vaya, a sala de Spider-Man. Esta é unha sala de xogos perfecta. Quedemos aquí un pouco. Amarelo, verde, laranxa. Espera un momento. Onde está o noso bebé azul e vermello? Vaya, toda a sala de Batman. É o mellor lugar para xogar. Onde está o bebé amarelo? Rapaces, mirade. Esta é a sala de Iron Man. Esta sala é perfecta. Vou xogar aquí un pouco. Onde foron todos os bebés? Vaya, mirade esta sala de Hulk, rapaces. Ah, xoguemos aquí. Oh, non. Teño que atopar a todos os bebés agora. Oh, encántame debuxar arañas. Debuxemos unha. Agora serás a miña nova mascota. Chamareite Spinderella. Oh, que é iso? Spinderella, quédate aquí un minuto. Vaya, un verdadeiro festín de arañas. Este día é tan divertido. Spider-Girl. Oh, non. Necesito esconderme. Spider-Girl. Sei que estás aquí. Araña, quítate. Para, é a miña amiga, Spinderella. Spinken. Spider-Girl, é hora da sesta. Adeus, Spinderella. Que soñes bonito. Imos buscar aos outros nenos superheroes. Un morcego, 2 as, 3 saltos. Gañaches.
Iso foi intenso. Imos bailar. Espera un minuto. Bebe, Batman. Oh, non, teño que agocharme. Hay alguien aquí. Sé que estás aquí, Bad Boy. Ven aquí. Hora de ir a cama, Bad Boy. Durme tranquilo. Quedan 3 bebés máis por atopar. Mira, plastilina de Hulk, imos xogar. Imos ver o que temos agora. Cocoche azul. Vitória de Hulk. Que pasou aquí? Eu non fixen nada. É hora de sexta, pequeno Hulk. Imos. Necesito atopar 2 bebés máis. Imos. Teño o poder. Vaya, iso foi increíble. Grazas. Agora é hora de adestrar. ¿Qué son esos ruidos? Hay alguien ahí dentro, seguro. Hay alguien ahí dentro, seguro. Teño que agocharme. Non, teño que atopar un lugar mellor. Oh, sí. Atopáchesme. Coyote, hora de sexta, pequeno revoltoso. Só queda un bebé por atopar. Hora de beber un pouco de auga. Así está mellor. Mira, rapaces, que coche tan guai. Imos xogar. Super rapaza. Oh, non, imos agocharnos. Non. Oh! Está ben. Super rapaza. Sí, colleste. Hora de sexta, super rapaza. Por fin, atopamos todos os bebés. Hora de descansar para as novas aventuras. Incluso os pequenos superhéroes deben escoitar e seguir as normas. Escoita sempre aos teus profesores e non fuxas. Let's go!
Rapaces, imos xogar ao escondite de camuflaxe aquí. Espera, camuflaxe. Como se xoga? Tes que camuflarte. Ser invisible. Así. Papá. ¿Dónde estás? Unha regra importante. Tes que esconderte á vista e só tes 5 minutos para agocharte. Que? Isto é imposible. Imos xogar ao escondite nun desafío de 10 segundos e despois descubriremos quen será o buscador. Listos? Sí, gañei. Agora escollan a súa camuflaxe, rapaces. Caixa amarela e vermella. Osiño azul. Caixas de cartón. Plantas verdes. Genial, tedes 5 minutos para escoller o voso lugar. O tempo comeza. Agora. Onde me agocho? Gran espazo cheo de cartóns. Oh, yes! Vou esconderme dentro. Ocupado. Isto non, seguro. Imos probar con esta. Que é ese ruído? Ei, non ten grasa, non vexo nada. O tempo está a esgotarse. Teño que esconderme. Oh, yes! Nunca me atopará así. ...56, 57, 58, 59. Como podo agocharme aquí? É imposible. ¿Qué está pasando? É este un túnel de Lego. Hola. Mércores? Sí. Traballo en segredo como maquilladora. Non lle contes a ninguén. Genial. Entón, axudarasme coa camuflaxe de Lego. Non te preocupes. Imos comezar. Ok. Xa está. Moi ben feito. Agora estás listo para o desafío de camuflaxe. Mércores tiña razón. Agora estou listo para o escondite. Pasou a metade do tempo. Oh, yes! Non, atoparame. Rapaces, só queda un minuto para agocharvos. Non. Non, atoparanme. Mola.
Vaya, perfecto. No way. Pensa, pensa, pensa. Oh, yes. Oh, yes. Genial, pero falta algo más. Preparados ou non? Aquí vou. Wow. Hai alguén aquí. Okay. Non hai ninguén aquí. Cucu. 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 Ah, atopeite. Ei, estou dormindo aquí. Quedaches dormido. Oh, non atopachesme. Tales es un cachondo. Ei, para. Atopei a Dasha. Espera un minuto. Atopachesme. Sí. Sí. ¿Quién está aquí? Non. Atrapeite. Moi ben feito, Iva. Estas follas fanos esbirrar. Non fun capaz de aguantalo. Atopeivos a todos. Todos menos papá, rapaces. Axudádeme a atopar a papá. Let's go. Claro. Papá, onde estás? Papá, temos fame. Onde estás? Papá, temos fame. Onde estás? Lugar perfecto. Nunca me atoparán. Wow. Wow. Hola, nenos. Mirade, teño un reto para vos. Hoxe imos xogar ao escondite en caixas de cartón dunha soa cor. Wow. Como? Cada xogador debe achegarse á roda da fortuna e determinar as súas cores. Despois diso, todos teñen 5 minutos para atopar a caixa da súa cor e agocharse. Se atopo a alguén, tes que unirte ao meu equipo e axudarme a atopar outros xogadores. É sen trampas. Está todo claro. Sí. Já está. Amarelo. Azul. Rosa. Verde. Vermello. Só tedes 5 minutos para atopar a vosa caixa e agocharvos. Comecemos o reto. Imos comezar. Agochaches-vos de verdade. Vou ir moi pronto.
dia. Excellent. Fantastic. Probemos con esta. Demasiado pequeña. Este é o meu tamanho. Steffi, vejo que necesitas ayuda. Sí, ayúdame a entrar. Está bien. Apúrate, Steffi. Aqui há muito espaço. Gústame. Oh, vou me agachar aqui. Isto não funcionará. Esta é boa. Papá definitivamente não me adopará. Excellent. Imos ali. ¿En qué caixa debería agocharme? Esta. Demasiado grande, quizás. Esta. También demasiado grande. Esta. Excellent. Ninguén me buscará nunha caixa tan pequena. Não é a minha cor. Oh, Sim, é a minha cor. Fantastic. Oh, o tempo acabou. Preparados ou non? Aquí veño, estou aquí. Vou vos atopar. Só teño 3 intentos para cada cor. Se queres que abra esta caixa, dame un me gusta a este video. Hey. Verde é a cor de Maria. Que passou? Que descarada. Perdín o meu intento. No way. Onde estás? Rapazada? Ivan, ¿hay alguien aquí? María, onde estás? Oh, que caixa tan pequena. Quen pode agocharse dentro? Déixame adiviñar. Unha barata? Non o sei. achis. Que é este sangue? Alguén esbirrou. No way. Oh no. De onde veu o son? Déixame adiviñar. Non de aquí, pero o son veu deste recuncho.
Ah, collinte. Sì, non son eu. Estou tão feliz de ver-te, papá. Papá atopou a Steffi. Steffi, imos buscar aos demais, imos. Sim, sim. Sí, me meno uno. Quero ir ao bano. Steffi, ti que opinas? Quizás. Hai alguén aquí dentro? Não. Non. Que hai desta caixa? E desta caixa? Ah, verde. Alex, estás aí? Não. Ai non, escoítanme. Não. Excellent. Excuse me? Estes nenos non poden estar calados. O son ben de aquí. No way. Como é posible que esteas aquí? Excellent. Fantastic. Que foi iso? Oh. Dasha, Atopei-te. Atopastes-me. Atopastes-me. Está saboroso. rapazas, imos comprobar as caixas preto da roda da fortuna. Ninguém se agochará tan preto. Venha. Por favor, imos comprobar. Oh, yes. Quedan as dúas últimas. Teño que buscar en silencio para que non me atope. Definitivamente serei un gañador. Agora os xogadores teñen que cambiar a súa caixa actual por outra, pero asegúrate de agocharte na caixa da cor correcta. Só tes 30 segundos para agocharte. Pecha os ollos, nenos. É hora de que o xogo sexa máis serio. Imos! Excellent. Ei, Ivan, non podes facer trampas. Esta non é a túa cor é o vermello. Vale, irmá, estaba de broma. Non te enfades comigo. Estarei atento a ti. Okay. Excuse me? Non te preocupes, irmá. Estou vixiando-te. Finalmente. Non xogarei xusto. Facer trampas está mal. Fantastic. Excellent. Só María e Iván aínda están agochados. Imos. Estades listos, rapaces. Por suposto, non nolo van dicir. Jeje. Creo que Iván está agochado aquí. Non. Onde máis? Imos comprobar esa caixa gigante. Valeira, sou unha araña. Valeira,
Esta é a cor equivocada. Dixen vermello ou verde. Teño a sensación de que temos que comprobar outra habitación. Pero ten coidado, escoita cada son. De acordo. Sí, David. Comproba este, o verde. 1, 2, 3. Non. Oh, estaba a valer. Creo que non está aquí. Vejamos esas caixas. Imos, Alex. Imos comprobar. Non sei se están aquí, pero quero ir a outro lugar. Oh no! Intentarei no. Excuse me? No way. Mira, Abrámolo. aha, Ivan, atopamos. Yupi, atopámoste. Atopámoste. Oh, non, quería ser o último en ser atopado. Viste onde se agocha María? Dime, non yo direi a ninguén. Nunca busca a ti mesmo. Ivan foi atopado. Ganhei. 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 Yupi, Rematamos. Grazas a todos por seguir as normas. Hoxe agardamos moitos gústame de vos. tantas caixas como temos. Agardamos que gocedes do noso desafío dunha cor.